cando se planteou facer a primeira carreira, o que pretendíamos con este tipo de carreira era dar visibilidade ás persoas con diversidade, demostrarle á sociedade que, poñendo os medios á súa disposición, son capaces de facer as cousas como calquer outra persona. Transcorreron xa 3 anos dende a primeira edición e o grande éxito da proba fixo que o próximo día 9 de xullo se celebre xa a terceira carreira pola diversidade. Esta cita lúdico-deportiva reunirá en Ribeira a corredores que poderán competir en 3 categorías: zapatilla, cadeira de rodas ou handbike. Animar a todos os participantes en handbike e en silla a participar na carreira en este marco incomparable como é a Ría da Rosa. Ademais do percorrido xeral, haberá carreiras máis curtas para os pequenos e unha andaina que discorrerá en paralelo á carreira. Total vai haber tanto 4 masculina e 4 femenina. Despois o apartado das categorías infantiles, xa está o circuito adaptado para eles, que son 4, a partir de 3 a 5 anos, hasta 16 anos. E despois o tema do circuito, totalmente llano, son 4 km 800, salindo desde as pistas de Rasqueta de Coroso hasta o Malicón, que damos unha pequena volta. O prezo das inscripcións é de 5 euros e pode realizarse xa nas propias instalacións de Ámbar, en Frións ou na Pobra, ou a través do enderezo electrónico poladiversidade@galitimin.com. Pero tamén se os particulares pois queren participar, se non lles apetece participar como deportistas, poden colaborar tamén co Dorsal Cero, que se poden inscribir tamén na páxina web ou o mesmo día da carreira, pois ali. Tanto dende a organización como dende o Concello agardan superar o número de participantes do pasado ano, no que roldaron as 150 inscripcións. O circuito é moi asequible e idóneo para os que queiran iniciarse nas carreiras. Que é unha distancia que, como falámonos antes, pois seguramente anima a moitísima xente a participar, non só na modalidade de correndo, senón andando. O remate da proba terá lugar unha romaría no merendeiro de Coroso.